No Día Mundial das Abellas, o sector apícola alerta da difícil situación que atravesa en Galicia, advertindo do posible risco de desaparición da abella apis melífera no territorio, un insecto fundamental na polinización e no mantemento dos ecosistemas. No último ano destaca a alta mortaldade que se sufriu este inverno, que en moitos casos superou o 50%, sendo un ano especialmente virulento. Esta situación pon en risco a supervivencia de moitas granxas apícolas. As perdas supoñen dificultades engadidas na primavera próxima para obter o número suficiente de colonias coas que obter o mel e xerar os ingresos que permitan facer da actividade apícola unha actividade agraria da que vivir. Desde organizacións como o Sindicato Labrego Galego aluden especialmente a 3 factores fundamentais que inflúen na morte das abellas: o cambio climático, que está forzando a abella a adaptarse a episodios moi extremos no clima que antes non tiña; o avances en control da vespa velutina e o aumento de infección Varroa destructor, que está a xerar resistencias aos tratamentos e un perigo constante na saúde das abellas. A suma destes 3 elementos é un cóctel moi perigoso que fai que a mortaldade aumente. Desde comenzos do século a produción por colmea reduciuse a metade, pasando dunha media de 20 kilos a 10.